Os kaijus entraron na atmosfera. ¡Lancen robots! ¡Vaya! ¡Algo! ¡Ah! Oh, iso é estupendo. Son shiny! A miña cor favorita é o amarelo e este é o meu irmán o pequeno. E ti és unha versión inepta dun robot tipo Rose clase Guardián, non meu irmán. Que idioma falas? Os modelos actuais suxiren que a anomalía é unha especie de mulato de verme. A ver se o adiviño. Un imperio malvado envía kaijus a través de portas para acabar coas poboacións nativas e poder explotar os recursos dos planetas. Isto ponse interesante. Este kaiju é meu. Isto é unha desfeita. Os robots pelexando entre eles. Recoido! Un kaiju por detrás! Imposible. Os meus sensores xa o terían. Quen é o detrimento agora?